Outra imaxe típica do último día do ano son as carreiras de San Silvestre, mezcla de evento social, deportivo e lúdico. A de Vigo foi este mediodía e nela participaron milleiros de persoas. É un clásico do Nadal vigués no que participan milleiros de persoas. Sempre vimos todos os anos a despedir o ano e a comenzalo con moita festa e bo humor. E sempre máis co día que temos precioso, aí estamos, dando o callo. Correndo ou camiñando, xuntos despiden o ano en familia ou cos amigos. Claro, esta carreira é para disfrutala cos pequenos, as familias e a disfrutar. Facer unha cousa saudable, traer comida para o banco de alimentos e pasalo ben. E para nós é unha tradición. Es la primera vez en Vigo, porque somos de Murcia y hemos corrido en Gijón 2 veces y ahora aquí en Vigo. Sí, locura, diversión y con la familia y a disfrutar. O de menos é a competición na San Silvestre de Vigo gaña a solidariedade e tamén os mellores disfraces. Imos de persoaxes creados por inteligencia artificial que bueno, agora está moi de moda todo isto nas redes e todo, entón, bueno, pois vimos caracterizados de inteligencia artificial. Somos un grupo de amigos, vimos todos os anos e nada, este ano tocou ir de conos de tráfico e somos o Bairraña la Cona, ese é o noso nome este ano. Con chocolate quente remataron os participantes esta xornada deportiva que invita a recibir o ano novo de xeito saudable e cun sorriso compartido.